Moi boa tarde a todas e a todos, benvidos a UNED. Para nós un placer contar esta tarde con Lucía Anido e con Roi Cuba para falar do estado ecolóxico dos ríos de Lugo. Pois quero agradecer a Adega, como sempre, pois a colaboración que ten coa UNED de Lugo. Firmamos un convenio hai xa moitos anos, pero eu creo que lle estamos sacando moito partido a esta sinerxía que se estableceu entre estas dúas entidades. Pois unha entidade como a UNED, na que nos preocupa moitísimo pois temas como a crise climática, temas como a conservación ambiental e o cuidado do noso planeta, e creo que compartimos moitas destas inquedanzas con a Adega, e o cal nos levou en moitas ocasións a colaborar ou a ter proxectos comuns, algo que, bueno, pois agradecemos sempre e creo que nos revaloriza a ambas entidades, a ambas institucións. Con respecto á conferencia desta tarde, o estado ecolóxico dos ríos do Lugo, pois, bueno, non fai falta lembrar, porque ademais acontecementos recentes nos levaron a pensar que pasa cos ríos e que consecuencias pode ter que os ríos non estén nun estado axeitado. Así que creo que é moi importante esta renaturalización da que se falaba, que podería ademais frear estos cauces que a veces, cando se desbordan, poden provocar consecuencias que son desastrosas realmente. Encadramos logo estas colaboracións no proxecto Lugo Naturalmente, proxecto que xurdiu alá polo ano 2019, e co que seguimos moi comprometidas e moi implicadas. De feito, afortunadamente, tivemos a sorte de poder sumar a máis persoas para traballar en algo tan importante como o cuidado do noso planeta. Nesta tarde acompáñanos Roi Cuba Dorado, que é biólogo pola Universidade de Santiago de Compostela, especializado en organismo e sistemas pola Universidade de Vigo e divulgador ambiental. Comezou a súa traxectoria en Adega no ano 2013 e dende o ano 21 está á fronte da asociación como seu presidente. Para nós é un placer terte aquí. De feito, lembro que na primeira limpeza simultánea de ríos que fixemos, nos acompañaches, ademais nos fixeches saber da presencia de moitas aves que nos acompañaban mentras facíamos esa recollía do lixo, como experto tamén que eres no campo da ornitoloxía. Doutra banda, acompáñanos Lucía Álvarez Anido. Lucía é enxeñeira técnica industrial, especializada en química industrial, compartimos titulación. Lucía fixo o mestrado en Enxeñería Ambiental na mesma universidade, dende o ano 2019 leva traballando nos proxectos ambientais de Adega, e isto tamén nos fixo colaborar, e de feito agora mesmo tamén estamos implicadas nun proxecto de aprendizaxe servizo cunha asignatura que se chama Avaliación de Impacto Ambiental, que eu creo que tamén lle dá unha visión moi práctica ao alumnado de Ciencias Ambientais do que podería ser esta asignatura. A continuación, voulle ceder a palabra a miña compañeira Paula Fernández Moure. Ela coordina dende hai un ano aproximadamente o proxecto Lugo Naturalmente, e para min tamén é un honor contar con ela no noso equipo, posto que a parte de bióloga é unha especialista en conservación da biodiversidade, e creo que suma un punto moi importante a un proxecto que é tan fundamental para nós, e ademais, estando como estamos aquí ao lado do río Miño, estando como estamos sumados a un proxecto tan fermoso como un proxecto Ríos, non podería ser de outro xeito que sexa moi acaído falar deste estado ecolóxico dos ríos de Lugo dende este salón de actos. Cedo a palabra a Paula. Bueno, non vou engadir moito máis porque xa o dixeches todo moi ben, e por introducir un pouquiño a conferencia de hoxe, que tanto Roi como Lucía nos van a falar sobre o estado ecolóxico dos ríos, dicir que esta iniciativa, esta charla, enmárcase dentro do proxecto Ríos,
que é xa unha iniciativa que levan, de Ciencia Cidadá, que hai que destacalo, ese voluntariado ambiental que fan as persoas que se suman, que leva xa unha década ou incluso máis recompilando toda esta información sobre a calidade ambiental dos ríos. Por iso, hoxe, o que van a facer aquí é falar sobre as principais problemáticas a que se afrontan estes ecosistemas, facendo fincapé no rego segade, entre outros ríos, pois para transmitir un pouco á sociedade a importancia de conservar estes ecosistemas fluviais. Así que, para non demoralo máis, damoslle paso a Lucía e a Roi e cando queirades podedes comezar. Grazas. Moitas grazas. Benvidas a todas e moitas grazas por vir. Xa nos presentaron, entón xa podemos saltar. Tanto Roi como a min vimos de ADEGA. ADEGA é a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza. Podes poñer a seguinte diapositiva. É a Asociación de Cana, ecoloxista de Cana da Galiza. O ano que ven celébrase o 50 aniversario desde o seu nacemento, e parte da labor de ADEGA nace en resposta a distintas agresións que hai sobre o medio ambiente. A perda de biodiversidade, a eucaliptización, que agora vemos como se agrava con este proxecto de Altri. Aproveito para dicirvos que temos Mani o vindeiro 15 de decembro, e que entón o traballo, a labor de ADEGA radica en esa reivindicación, esa defensa do medio ambiente contra distintas agresións que teñen. Ademais, tamén agora mesmo estamos traballando moi fortemente contra a vaga eólica. Tamén aproveito para comentarvos que temos aberta unha campaña de recadación de fondos para poder frear as autorizacións que hai nos Ancares. Veñen sendo como 6, 7 proxectos eólicos que están proxectados e autorizados na serra. Entón, é o momento para facerlles fronte. Esta forma parte da labor reivindicativa e de defensa que fai a ADEGA, pero tamén hai unha parte, digamos, positiva, que é máis que se enmarca dentro da educación ambiental, e un dos grandes proxectos que hai en ADEGA é o Proxecto Ríos. O Proxecto Ríos vai facer 20 anos o ano que ven. O que pretende é achegar as persoas aos ríos dun xeito, a través da curiosidade, a través da investigación, e crear así unha rede cidadá que se preocupe polos ríos e que estea en contacto con eles. As persoas, o voluntariado que participa no Proxecto Ríos, que poden ser centros de ensino, asociacións, grupo de persoas que queiran participar, comprométense a facer 2 inspeccións ao ano, unha en primavera e outra no outono. E, o Proxecto Ríos aporta todo o material que precisan para facer as inspeccións. E tamén enmarcado dentro do Proxecto Ríos, pois están as limpezas simultáneas que se fan unha vez ao ano, na que se convoca a toda a sociedade a participar unha data que sole ser en setembro, a chegarse aos ríos para facer as limpezas. Aquí nesta presentación está o visor, onde se suben todos os datos de todas as inspeccións que se fan, súbense a unha web e emítense os informes anuais do estado dos ríos para o tema das inspeccións, e para o tema das limpezas tamén hai un informe con todo o resumen de todas as limpezas que se fixeron. Esta imaxe simplemente é para poñer en valor e de manifesto que os ríos non é únicamente unha canle pola que circula a auga. O río é o propio leito, o río é a ribeira, o río é a zona inundable, e está da nosa man protexela e respeitala. Se non se protexe, non se respeta na medida que se debe, pois poden acontecer sucesos e que poden ser cada vez con maior risco.
E nada, era simplemente por isto de poñer ese manifesto que os ríos que é algo máis que unha canle. Vale, sí. Graciñas a Ana e Paula pola presentación e a Lucía. Ben, isto é a teoría legal, non? Pero quero que se entenda como algo moi práctico. Se entendemos só o río como unha canle de auga, estamos perdendo moitísima da funcionalidade que ten, dos servicios ecosistémicos que nos aporta, e unha parte fundamental é o bosque de ribeira. Como mínimo, esa zona legal que piden de 5 metros, bueno, nos pensamos que é funcional, canto máis extensa sexa, e así acontece en moitos dos ríos de Lugo. Aquí temos un mapa, máis ou menos do ámbito do Concello de Lugo, e somos uns afortunados de vivir aquí, porque o río Miño, no seu curso alto, é un dos mellores ecosistemas fluviais que temos en Galiza, posiblemente en moitos sitios do mundo, non? Ademais do río Miño, non sei se pode ver o cursor, vale, bueno, vemos o río Miño que traza esta liña máis ou menos, temos afluentes como o Narla, como o Mera, e aquí xa vedes que hai un par de puntiños, esos son os grupos de Proxecto Ríos que escolleron un treito dese río Mera en particular para facer o seguimento durante, bueno, facendo unha inspección en primavera e outra en outono todos os anos, non? Ademais, temos grupos por aquí, pola zona do río Rato, do Fervedoira, outro na desembocadura do Rato, e este que cae aquí é o rego de Segade, no que afondaremos máis. Un pouquiño obxectivo desta exposición era darvos a coñecer os datos, os resultados que obtivemos de facer o seguimento repetido durante 16 inspeccións continuadas. Vale? Aquí o tedes máis en detalle para que vexades esta desembocadura do Mera e o rego de Segade que ven por aquí, ven a desembocar un pouquiño augas arriba do Caneiro da Luz. Ben, dende que temos bueno, desde hai máis de 20 anos casi, sí, hai 24 anos que temos a Directiva Marco da Auga, que cambiou un pouco o paradigma de como se analizaban a calidade das augas superficiais, non? Antes considerabas eso, o río como algo se cadra con un valor simplemente como canle de auga, pero a Directiva Marco da Auga incorpora unha cousa que son as medicións a través de bioindicadores para coñecer o estado ecolóxico dos ríos. Era unha demanda dos científicos, non? Vemos así cal é a súa calidade en comparación co que se facía antes, que era simplemente poñer un detector de contaminantes ou de certos componentes físico-químicos e vía. Bueno, foise incorporando a legislación estatal mediante a Lei de Augas e un dos seus reglamentos de desenvolvemento o que establece os criterios de seguimento e avaliación do estado das augas superficiais. Ben, o que vos comentaba, a través do que establece ese regulamento, pois temos distintas maneiras de medir por un lado, o estado químico, o estado que vai indicar se acada un bo estado químico ou non cumplen eses parámetros suficientes, e unha vez que temos eso medido, podemos aplicar os indicadores biolóxicos, que son desde insectos, que serían os macroinvertebrados, bueno, insectos e anélidos, outros animais que non macroinvertebrados, que non son vertebrados, pero son o suficientemente grandes como para detectar a simple vista sin necesidade dun microscopio. E hai outros análisis con bioindicadores, como poden ser as diatomeas, nas cales necesitas un microscopio, un laboratorio, con macrófitos, que serían plantas acuáticas nas cales tes que saber moito de taxonomía vegetal, ou con peixes que requiren a pesca eléctrica para capturar e para identificar todos os peixes que están nun treito determinado do río. Para a ciencia cidadá, temos os macroinvertebrados como un grupo fundamental para o estudo, porque son fáciles de
coller e demostrarlles ás persoas que están na actividade en moi pouco tempo, con unhas claves sinxeliñas, podemos identificalos e vamos a dar unha, ca comunidade que temos presente, vamos a dar unha indicación do estado ecolóxico do río. Hai outros indicadores postos no regulamento, como, por exemplo, medir certos contaminantes específicos para os cales necesitas unha técnica máis elaborada. Nos adaptamos algunhas medicións físico-químicas ao protocolo do proxecto Ríos para facelo dunha maneira sinxela. En Lugo, a Administración, que neste caso é a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, ten estas redes de control dentro do municipio de Lugo. Bueno, vedes aí que hai 3 no río Miño, tamén están presentes no Fervedoira, no Mera, no Vilamoure e no Narla. Aí fan un análise da calidade da auga con, bueno, nos casos de ríos no seu estado bon ou moi bon, fano unha vez cada 2 ou 3 anos. E no caso dos ríos que necesitan vigilancia porque se detectaron verquidos ou outras problemáticas, teñen que facer unha vez ao ano, para que vexades que o esforzo que facemos dende o proxecto Ríos é o doble, polo menos, non? Que facemos sempre dúas visitas anuais. Ben, aquí imos a comezar co rego de Segade e vou ir presentando resultados. Hoxe non vou a falar moito da metodoloxía, así que podo dar algunhas pinceladas para que saibades como sacamos os datos, pero que queremos hoxe é mostrar a evolución que tivo este rego durante 16 inspeccións que veñen a ser os últimos 8 anos, vale? Ben, o rego de Segade, como vos comentaba no mapa, igual aquí se ubica mellor con un pouco máis de cor no mapa, pois é un pequeno río de uns 7 km de longitude que ven dende o sur hacia o norte, xúntase pouco antes do noso treito de inspección, que é ese que ven aí no recadro, procede da zona do Monte Picato, non? Pasa por Calde, tamén hai outro brazo que pasa por Esperante, xúntase aquí, e se pasades por esta estrada, que é a Nacional 540, que cruza pola Ponte Nova, e mirades indo hacia Santiago Ourense, se mirades hacia a vosa esquerda, moitas veces vese como unha cascada por ali no medio de carballos, pois ese é o rego de Segade, vale? Ademais, ese rego vai pasando por debaixo da estrada, fai varios cruces, é dicir, que está moi influenciado por esa estrada, e supoño que a elección de facer a estrada por aí é porque o río escolle tamén o sitio máis rápido para desahogar, non? Entón, bueno, o ser humano, pois, cando decidiu onde construir camiños en zonas montañosas ou con moito desnivel, pois, estropeou moitos ríos, como pode ser este caso. E aquí tedes a foto aérea do noso treito, que son casi 500 metros de longitude, fai unha curva e pasa por debaixo da Estrada Nacional. Bueno, realmente o trazado do río ven dende o sur por aquí. E isto é un esquema que fixemos, que é unha das partes do manual de Proxecto Ríos, ven como facer o teu esquema do teu treito. Entón, utilizando uns códigos bastante sinxeliños, podemos representar o que é o río, non? Vedes as masas boscosas, vedes edificios, estradas, isto indica unha ponte, por aquí hai unha canalización, bueno, hai distintas marcas para o tipo de hábitat que temos lateral. Bueno, escollimos este esquema do ano 2020, fixemos outros durante as nosas saídas, pero este en particular foi cando foi a pandemia da COVID, que foi a inspección de primavera, non quixemos deixar de facer a inspección por estar encerrados, entón o que fixemos foi dividirnos e facer cada persoa facía unha parte do traballo. Por exemplo, creo que Lucía fixera aí a reportaxe fotográfica e identificación de especies de plantas, outra persoa que foi Rubén fixo este esquema tan chulo, a min tocou ir a sacar os macroinvertebrados, repartímonos o traballo. En vez de facer esa actividade en grupo como facíamos sempre, pois mantivemos o esforzo dividíndonos.
Ben, aquí empezamos a ver un pouquiño os resultados. Esta é a valoración do hábitat. Para valorar o hábitat faise como unha enquisa ao comezo da... Bueno, mentras vamos camiñando, vamos vendo os distintos parámetros. Hoxe, bueno, quero dicir que vamos a presentar os resultados de uns 300 valores que medimos cada vez en cada unha das inspeccións. Eso é abrumador para moita xente, pero para que vexades, a primeira pregunta, despois de poñer rego de segade, data non sei que, choveu hoxe, onte non choveu, pois o primeiro que se pregunta é se a auga flúe, que, bueno, é a pregunta máis sinxela que se pode facer. A partir de aí, vámonos complicando un pouquiño máis a vida, pero creo que é un bo exemplo, non? Preguntar se a auga flúe, de que é unha actividade na que pode participar calquera persoa e todo o mundo pode aportar e, de feito, o grupo vai variando, veñen persoas novas que nos indican especies de plantas que non coñecíamos, veñen outros que coñecen animais, unhas persoas que se fixan máis na xeomorfoloxía. Bueno, vanse medindo distintos parámetros e o primeiro de todo é valorar o hábitat. Entonces, ademais de ver unha valoración subxectiva do caudal, miramos que hai no fondo, como é o bosque de ribeira. Bueno, en xeral, o rego de segade sempre supera os 60 puntos. Eso quere dicir que é un hábitat heteroxéneo. E iso implica que poden habitar unha gran cantidade de organismos en el, non? Así que, pola parte do hábitat, temos, ademais, unha tendencia bastante lineal, non parece que haxa grandes cambios. Sí que ao principio estaba remontando e agora está en uns valores un pouquiño máis baixos, pero ainda habería marxe, vale? O importante é que nunca baixe de 60, porque aí xa non poderíamos aplicar indicadores biolóxicos. Ben, o bosque de ribeira. Non sei se vos fixastes antes no esquema, pero hai unha liña de alta tensión. Bueno, hai dúas liñas eléctricas que cruzan o río e cada 2 anos fan un desbroce moi agresivo. O bosque de ribeira ven sendo isto e isto de aquí, pois onde cruza a liña eléctrica fan un corte moito máis excesivo do que sería necesario. Non pasaba nada con facelo cunha periodicidade moito máis longa e, por suposto, non é necesario para nada cortar hasta a última ramiña do freixo que hai aí, non? Entón, no bosque de ribeira valoramos a estructura da vexetación, a súa continuidade ao longo do río e a conectividade, que quere dicir como se conecta cos hábitats que hai nos laterais, vale? Tivemos un valor, nunca tivemos un valor bo, sempre foi moderado, pero particularmente despois da última tala que houbo nos últimos meses, na última inspección baixamos na marxe esquerda por primeira vez a deficiente. Digo na ribeira esquerda porque facemos a valoración para as dúas beiras. Así que isto foi a primeira chamada de atención que tivemos este ano, que non acadou a puntuación suficiente nin siquiera para ser moderado o bosque de ribeira, porque se foi parcheando. O que antes tiña certa continuidade, agora cada vez son árbores máis ailladas e que están perdendo funcionalidade como conector ecosistémico, non? Vedes aí, eses anos 2020, 22 e 24, o cal engadiría 18, nos cales houbo talas na zona. Ben, o seguinte do que vos quero falar é a medición do caudal. Facémola con ferramentas moi básicas. Aquí hai unha vara que nos sirve para medir a profundidade, que ten marcas cada 10 centímetros. Utilizamos unha cinta métrica e un obxecto flotante para medir a velocidade do río. Facemos un cálculo que a veces costa máis, outras menos, porque facémolo para que participe todo o mundo e para que aplique os seus coñecementos de matemáticas. E, bueno, temos un promedio de 0,25 metros cúbicos por segundo. Para que vos fagades unha idea, o río Miño, o seu paso por Lugo, ten unha media de 150 metros cúbicos por segundo, bueno, cando leva bastante auga. A media na desembocadura do Miño é 400 metros cúbicos por segundo. É dicir, que o rego de segade aporta aproximadamente unha gota de cada 1000 das que desembocan no Océano Atlántico.
E isto é os resultados, que foron super variados. Eso, en parte, pode ser lixeiros erros na medición, pero tamén hai que ter en conta que un río cerca da súa cabeceira está moi influenciado polas choivas que houve nas últimas horas, incluso. Non é o mesmo que os grandes ríos, que xa teñen unha dinámica máis estable, pois é, como comentaba Ana, os efectos catastróficos das choivas moi fortes, pois, bueno, aquí nunca nos aconteceu de ver que o río levara máis dun metro cúbico por segundo, pero seguramente tamén anularíamos a saída. E vedes en cores do gráfico, bueno, a percepción que fixemos nunha pregunta aberta, non? Entón, preguntamos se o río leva máis auga do habitual ou para a época do ano ou non. Vedes que hai valoracións así distintas e aquí chamou a atención no 2022 que valorouse como máis baixo do habitual, sen embargo, tivo un caudal dos máis grandes, non? Pero, bueno, máis ou menos, dende menos de 0,1 metros cúbicos, que é cando leva semanas sin chover, hasta, se facemos a inspección con choiva, pois a cada máis de 0,6. Despois, o último parámetro de calidade hidromorfolóxica son as alteracións que detectamos. Entón, medimos a cor da auga. Foi transparente casi sempre, pero ao comezo debía haber algún problema de erosión ou de verquidos de parte de parcelas que podían ser agrícolas e que arrastrara sedimentos, e a auga estivo turbia no 18, particularmente, e un pouco tamén no 2021. O resto das veces salíanos auga transparente. O cheiro da auga só foi... non detectamos cheiros menos nun punto ao comezo das inspeccións. No ano 2017 había un verquido, cheiraba a sumidoiro. E despois fixemos aquí puxen un inventario de todos os impactos que fomos detectando ao longo dos anos. Os bordes rozados son moi habituais, excesivos, non? Meténdose dentro do propio bosque de ribeira, non só das parcelas colindantes. Hai recheo de cascallos, que eso é casi permanente, porque quedou no propio leito do río. As canalizacións son permanentes. Os verquidos a veces son imperceptibles, outros anos hai. As escumas que poden estar ligadas a ese verquido ou poden ser de orixe natural, porque, por exemplo, as escumas poden ser derivadas dos fosfatos. O polen das plantas ten bastante fosfato e pode haber escumas de carácter natural. Hai colectores, hai, nalgún caso, erosión, e houve un ano que vimos glifosato moi cerquiña da beira do río, pois no borde da estrada nacional. Ben, en canto aos usos do solo, os que predominan son os naturais e os urbanos e industriais. Hai poucos usos agrícolas e forestais. Temos de naturais, pois bosque de ribeira, prados relativamente naturalizados, que ademais, en función da súa orientación, pois ten unha vegetación que varía bastante. Temos unha zona aí de xaras que é un pouco sorprendente, como se estiveramos aí no Mediterráneo. Hai zonas de matogueiras que son menos habituais que os prados. En canto a usos agrícolas, refírense tamén a se hai plantacións. Bueno, atopamos que hai esas talas, pero non hai árbores plantados de forma lineal, como unha plantación convencional cerquiña do propio río, e a veces os campos están abandonados. E despois está moi afectado polas vías de comunicación e porque está ao carón dunha zona urbanizada tamén. Esta zona que vedes na imaxe da esquerda, pois é como unha área recreativa que puxeron aí, que tamén impide a conectividade do bosque de ribeira. En canto a residuos, poñemos aí a frecuencia de ocorrencia, hai plástico sempre. Atopamos tamén latas que veñen moitas veces seguramente proceden de vehículos que astiran o seu paso pola nacional, é dicir, unha conducta reprochable que habría que cambiar, pero tamén apareceron outros residuos pois que xa hai que ir ali a propósito a depositalos, como son os entullos ou ferralla que aparece de vez en cando. Tamén nos preocupa que empezamos vendo como anecdótico unhas moreas de céspede cerquiña do río
pero estáse empezando a convertir un punto como de acumulación, ou incluso tiran restos de palmeiras algún ano, céspede artificial atopamos, é dicir, restos de xardín que empeza a ser un pouco preocupante. En canto á contaminación acústica, un ruído constante dos vehículos que están a pasar pola estrada, e contaminación lumínica pode afectar ao dos faros dos coches e tamén algunha pequena farola, pero, bueno, puxemos a intermedia. Isto é un resumo dos datos, vale? Houve veces pois que variaron, pero, bueno, o ruído sempre foi un factor que pode alterar as especies que habitan nesa zona. Pasamos a segunda parte do proxecto Ríos, que é medir os valores da auga, e comezamos ca físico-química. Bueno, aquí tedes a temperatura, que pode verse que hai unha tendencia á alza, a media é de 12, casi 12,5, se non me equivoco, e, bueno, os últimos 2 anos tivemos os valores máis altos. Non ten tanto que ver co cambio climático, porque podería afectar unhas décimas nada máis, sino máis ben co cambio de usos do río, porque se ti retiras os bosques, as árbores que lle dan sombra, vai haber unha maior insolación e vai se quentar máis a auga. Daí esa diferencia de 4 grados. Tamén depende un pouquiño da época do ano, pero máis ou menos solemos repetir as datas dentro do ano. E despois facemos estas medicións que son un pouco máis estético, de que teñan un gran valor, porque é a fotografía do estado nese momento da auga, non? Ti mides como está ese litro de auga que acabas de coller. O pH danos 7, salvo un par de veces que nos deu 6, vedelo aí. E despois temos outras medicións que facemos con uns reactivos que veñen en pastillas e utilizamos unha escala colorimétrica, que, sinceramente, non é o método máis efectivo para medilo, e danos uns valores de oxígeno moi baixos e de nitratos, pois, bueno, posiblemente saltaría se houbera unha contaminación por purins, pero sempre nos deu valores baixos, ou directamente ausencia de nitratos. Ademais, medimos a transparencia, que está un pouco relacionado a cor da auga que víamos subxectivamente, pois medímolo con un disco de Secchi, que é simplemente unha cartulina que se pon debaixo dunha botella, e vimos que os primeiros anos había sólidos en suspensión con recurrencia, e nos últimos 3 anos, afortunadamente, parece que a auga vai transparente. E a terceira parte, para min a máis interesante, é a dos macroinvertebrados, os bioindicadores que indican o estado ecolóxico do río. Tedes aí un pouco a metodoloxía que estamos facendo todas as veces para que non haxa, para que haxa os mínimos cambios posibles en canto ao esforzo que facemos. Entón, ao principio, vedes aí a Ana, a vogal de Ríos de Adega, que está con un trueiro, colle os animais que están polo fondo, ten que ir a persoa que os quite, vai movendo as pedras que hai no fondo, vai collendo tamén de hábitats de zonas de vegetación, fondos areosos, intenta coller todos os hábitats que temos presentes no río. Pasámolos a unhas bandexiñas que neste caso son feitas con materiais reciclados, e despois na mesa, ou directamente no chan, con unhas pinzas, vanse identificando os organismos e pasando a uns tapóns máis pequenos. E aquí tedes, na parte de arriba, uns tricópteros, que son uns insectos que a súa fase adulta ten pelos, por eso se chama tricópteros, ten pelos nas ás, pero o máis interesante é a súa larva, que fai uns estoxos con pedriñas. No caso dos ericostomátidos, vedes que este ano atopamos un montón, puxémolos todos xuntos, e os ericostomátidos teñen categoría 10, é dicir, só aparecen en ríos nos cales hai unha calidade da auga moi boa, porque non soportarían certos eventos de contaminación.
E abaixo tedes unha... Bueno, perdón, quería explicar dos ericostomátidos, eso, segregan como unha seda, como se foran as arañas, e van pegando pedras do mesmo tamaño para protexerse. Hai outros que utilizan outros materiais, como pode ser vegetación ou cunchas de caracois, ou incluso utilizan pedras para recrear unha cuncha dun caracol en forma de helicoidal. Aquí tedes abaixo un díptero, un mosquito, que son as típulas, que igual a xente se asocia máis a prados, pero, bueno, tamén son capaces, algunhas das especies desa familia, de vivir en ríos, e son capaces de soportar certa contaminación ou certos valores un pouco máis negativos, así que teñen un valor 5. Ben, aquí tedes a evolución dun dos grupos que estudamos, que son as libeliñas, vale? As familias das libélulas teñen un valor de 8, están en ríos con bo estado. Axúdanos moito, a min agora analizando os datos, axudaronme moito a ver a capacidade de esforzo que temos de detección, porque, por exemplo, esta primeira que temos aquí, que é un calopteríxido, o Calopteris virgo, esa libeliña, o gaiteiro azul, de uns cores azuis metálicos fermosísimos, o adulto, pois este é a larva que sae dai, está casi sempre entre a vegetación, concretamente gustalle moito o pé de boi. Entón, cando facemos unha boa mostraxe da zona con plantas, pois soenos salir. Os libelúlidos, que inclúen tamén os cordulegáster, están enterrados no limo. Só deixan os seus ollos e a súa boca fora da area ou do limo, á espera de que pase algunha presa para capturala co seu labio, que é retráctil. E hai outros, como os éxnidos, que están nadando entre as rochas, non? Entonces, bueno, co paso do tempo, as nosas habilidades como capturadores de macroinvertebrados vanse incrementando, entón o lóxico é que esa mellora técnica pola práctica é que nos vayan aparecendo máis odonatos, non? Sempre cando o río este en bon estado. E así o estamos a ver, cada vez é máis habitual que saquemos a maioría das especies de odonatos. E, sin embargo, aquí temos a parte negativa, porque aquí temos as efémeras e a familia dos septaxénidos, que é a que tedes aquí, que vedes que ten unha forma como de alien, non é nada malo, simplemente está adaptada, ten un corpo adaptado ás fortes correntes e vive entre as rochas no medio dos rápidos. Entón, vaise movendo lateralmente e se levantara un pouquiño, pois sería arrastrada polo río. É de categoría 10 e necesita augas superoxixenadas e non soporta certa contaminación. Entón, é preocupante porque seguimos sendo capaces de facer un gran esforzo, pero cada vez temos 3 ausencias recentes a pesar de mostrear moito nos rápidos. Sin embargo, os baétidos, que son de puntuación 4, estánnos aparecendo. Estánnos aparecendo cada vez organismos de categorías medias ou boas, pero as de moi boa, polo menos na última inspección, tivemos uns datos un pouquinho máis preocupantes. Así vedes que de todas as familias que temos nas láminas, aí intuídes unha lámina no fondo, e aí está ca lupa iluminándose unha perla, que é outro dos organismos de categoría 10. Pois atopamos ao longo de todas as inspeccións 42 familias distintas. 41 estaban na ficha e a última sería os helicosique, que son eses tricópteros que fan o estoxo con forma de caracol. E os resultados foron que na primeira inspección deunos como resultado bo, todas as demais moi bo, e na última baixamos de novo a categoría bo.
E aquí tedes a puntuación media por taxón, que é outro parámetro que se pode medir, outro indicador. A media é de casi 7, e na última sacamos bastantes familias, pero a media foi de menos dun punto, un punto menos que a media, vale? Foi a puntuación mínima en canto a media. Aquí tedes a representación. En cor azul, os organismos que só poden estar en augas con moi bo estado ecolóxico. En cor verde, as familias representativas de bo, amarelo as de moderado, laranxa deficiente e vermello as de malo. Podemos atopar unha familia de moi bo nun río que este en estado deficiente. Pode ser derivado que o río arrastrouna desde zonas nas que habitaba. Así que o que valoramos realmente é a comunidade, vale? Estamos vendo que nos momentos que se fan as talas, nos outonos do 18, do 20, do 22 e do 24, parece que os resultados que obtemos son peores. E precisamente cando se fan as talas é cando mellor acceso temos ao río e nos máis doado facer a collida de mostras, así que, bueno, un pouco preocupante. Ademais, no rego de Segade facemos durante a valoración de todo o treito, imos anotando distintas especies. Aquí tedes o que recollimos. Van, xunto cas de macroinvertebrados, van máis de 160 especies, é dicir, levamos 16 inspeccións, queda así un pouco redondo, que cada inspección detectamos 10. No, bueno, cada inspección detectamos unhas 50, van aumentando os números, pero cada vez é máis difícil atopar especies novas. Aínda así, grazas a unha botánica que veu nesta primavera, pois aumentamos en 5 as plantas de ribeira. Temos unha boa diversidade de árbores. Aquí tedes as que son propias do bosque de ribeira, e estas son plantadas, que tamén están no entorno. En canto a plantas acuáticas, sendo un río bastante encaixado, pois domina moitísimo o pé de boi, e atopamos outras 3 que son un pouco excepcionais. Réptiles, atopamos un lagarto das silveiras atropelado, e este ano incorporamos unha cobra de auga e un liscanzo, grazas a que veu unha persoa que é capaz de detectalos mellor que a mí e que outras persoas, pois, bueno, tivo a intuición de levantar un resto de madeira e ali debaixo estaban. Mamíferos non soemos ver, pero sí que hai indicios como de xabaríns, atopamos excrementos dun mustélido, as evidencias da toupa tamén, de rata parda. Ademais, hai animais domésticos como gatos, ou a veces pasa o gando polos prados que hai colindantes. Anfibios, estamos moi escasos, podería haber varias especies máis, pero, bueno, sempre van a ser as que estén ligadas a ambientes de augas rápidas, porque o río vai bastante rápido, non? Entón, por exemplo, tritóns é difícil que estén, non temos charcas no entorno. E peixes, só atopamos unha vez unha troita. En canto a aves é bastante máis variado. Na última inspección apareceu-nos a garza real nos prados conlindantes, pero temos 45 especies rexistradas na zona. Algúnas como o merlo rieiro bastante interesantes. Quería comentar simplemente que en canto a especies exóticas invasoras, afortunadamente non é o principal problema do rego de Segade, pero temos un par de manchas de budleia, a flor das bolboretas, e atopamos tamén outra especie que se chama Coniza canadensis. Houbo unha vez que marcáramos a erva da pampa, pero despois, revisando fotos e os datos, parece ser que foi unha confusión de especie. E de fauna atopamos vespa velutina nas últimas 3 inspeccións, ata o momento non atopáramos nada. E, bueno, estes son os datos do rego de Segade. Continuas ti con esta parte? Pois, como se falaba antes, o proxecto Ríos, ademais de ser facer unhas inspeccións, como a que acaba de describir Roi no rego de Segade, pois tamén se fan as limpezas simultáneas de ríos.
Participamos varias asociacións, a UNED, Coidemos Lugo, pois xa levan unhas cuantas edicións, desde revisando os informes anuais das limpezas. Entre o 2009 e o 2024 realizáronse un total de 19 limpezas no Río Rato, no Miño, no Mera. Participaron, mobilizáronse 241 persoas e retiráronse cerca de 10 toneladas de lixo. Aquí, se vos fixades, estas son máis recientes, nas seguintes imaxes, pois retirábanse lixo máis voluminoso, pois que xa o que comentábamos antes con Roi, que lixo que leva no leito, pois que levaba moito tempo, que xa tiña a súa solera ali na auga. Electrodomésticos, sillóns, rodas. Entón, co paso do tempo, vemos que este lixo vaise modificando. Antes había este lixo e agora o que estamos vendo é que hai toalliñas, produtos de higiene, condóns, compresas. É dicir, que consideramos que é lixo que provén do váter, que a xente tira polo váter. Entón, nós, con certa frustración, con bastante enfado, vendo que este lixo que estábamos retirando, pois que o que facíamos está ben e é moi necesario. Que pasa? Que volve a aparecer. Hai unha carga continua de todo este lixo. Entón dixemos, que podemos facer para que non nos multen e levarlles o lixo a quen son responsables? Entón decidimos facer unha exposición na Praza Maior. Levamos todas as toalliñas, todas non, unha parte dos sacos de toalliñas que retiramos, un váter no medio, porque dixemos, tanto para sensibilizar a xente que ali pasa e que bota todo este lixo polo váter, e tamén a xente que pode ter responsabilidade, como é o Concello ou é a Confederación. Non descartamos levar os sacos ás propias administracións a ver se toman medidas de unha vez. Entón, vou facer un paréntese, porque aquí, claro, nós temos sabemos que provén dos váteres, pero como é posible que chegue o lixo que se tira por un váter, como é posible que acabe no río sin tratar? Como é posible que cheguen augas residuais aos ríos? Porque sabemos que se fixe unha inversión moi grande e temos unha pedazo de depuradora para 200.000 habitantes equivalentes, pero non chega todas esas augas, non chegan á depuradora. Entón vou facer así como un pequeno paréntese para explicar o ciclo da auga de forma moi rápida, o ciclo da auga na cidade de Lugo. Por un lado temos o abastecemento, a auga que chega a Lugo, a que abrimos do grifo, provén do río Miño, na zona da cea do Rei Chiquito. Tómase a auga, bombéase a potabilizadora, que está situada ali, na zona de Adai. Desde a potabilizadora, pois pasa o tratamento do ozono, filtrase co carbono activo e, por último, o cloro, e bombéase aos depósitos da Piringalla e aos depósitos de Penarrubia, que están a unha cota superior do que está a cidade de Lugo. Entón, por gravidade, pois vaise alimentando, digamos, esta auga chega á cidade. Usámola e entón, unha vez que a usamos, convírtense en augas grises, cando sae do grifo, cando sae do váter, convértese en augas grises e entra xa na rede de saneamento, que é a seguinte diapositiva. Na rede de saneamento non se ve moi clara a información que buscando a información para ver un plano de saneamento de Lugo, pois atopeino no Pexón.
pero non había unha información moi clara de como se fai como é a rede. Temos a depuradora, todas as augas residuais, tanto pluviais como as residuais, temos un sistema de colectores unitario que se xuntan todas as augas, lévase polos colectores e acaba na depuradora. Vendo aquí, bueno, non se ve moi claro, pero hai como uns puntiños negros que son todo a rede de colectores, ten asociados uns puntos de aliviadeiros, que estes aliviadeiros, pois o que fan é, se chove moito, pois poder, para que non colapse o sistema de tuberías, poden reter certa cantidade de auga, pero se chove moito, pois vértese directamente ao río, o que pasa por ali. É dicir, que todas as augas suxas, nos momentos nos que chova moito, pois acaban no río. Podes pasar a seguinte. Este plano, como non hai persoas que colaboran con ADEGA, que elaboraron de forma moi minuciosa planos na zona do Rato. Esta é a parte alta do río Rato, e aquí vese, bueno, pois en vermello está o que é os colectores de abastecemento. Aquí, non sei se o vedes, hai como no medio, en negro, hai como unha infraestructura, que é esta caseta que está aquí abaixo, que este é o aliviadeiro de San Lourenzo. Estas son, se vos fixades, son como casetos que están todos a beira do río. Entón, desde aquí, cando chove moito, pois todo o que vai no río, o que vai nas augas residuais, pois acaba no río. Se pasas a seguinte foto. E este é o estado que nos vemos. Non sei se podedes apreciar, na foto da esquerda, é un manto de toallitas, que é, pero é un manto totalmente, está no que é a ribeira, está no leito. Aquí vedes, bueno, sácanse e están todas enmarañadas. Claro, nos, desde aquí, pois, a ver, vemos que é un problema. Se podes pasar a seguinte foto. Este problema, na seguinte, este problema tamén se ve no plan hidrolóxico, no ciclo do 2022 ou 2027 tamén recoñece que parte das contaminacións, das cargas que ten o río Rato, pois son, se vedes as expresións significativas, pois aí se aparecen augas residuais urbanas, tamén aparecen os propios aliviadeiros e de forma difusa a agricultura. Isto que eu o vou falar un pouco por riba, na semana que ven vais entrar máis en detalle, Ana vai participar, pero eu só quero indicar aquí que o estado do río Rato é peor que bon e o potencial ecolóxico é deficiente. No propio plan establécese a necesidade de mellorar o estado do ecolóxico do río Rato no 2027, que é cando remata o ciclo. Xa hai 2 prórrogas, estaríamos na segunda e xa non vai haber unha terceira. Entón, Europa podería multar se isto non se corrixe. Existe unha partida orzamentaria de 50.000 euros que ten a Confederación para mellorar o saneamento do río Rato. Entón, bueno, pois, teñen que facelo, teñen que gastalo, teñen que tomar certas medidas. Algúnas que propoñemos nós, que non teñen demasiado coste, podes pasar a seguinte, pois, por exemplo, é que non chegue tanta auga de chuvia, que non chegue que non acabe convertida en augas grises, e que non chegue para que non teña que chegar a depuradora de auga. É dicir, aumentar as zonas permeáveis, xa por sí os pavimentos, facer pavimentos permeáveis, e hai como estas solucións que son os xardíns de choiva,
que consisten en colocar en zonas onde baixa a auga correndo, pois abaixo, pois que haxa unha zona permeable que poda recoller esas augas, que haxa plantas que podan convivir en zonas acuáticas e que desta forma esas augas de choiva que poden ter unha carga contaminante debido a metais pesados ou a partículas, pois xa quedan retidas e filtradas no propio terreo e desta maneira estaríamos cargando os acuíferos. Outra similar, solo que, bueno, pois é outro tipo de infraestructura, pois serían as cunetas verdes, que é facer, bueno, pois que esa, en vez de que as cunetas sexan de formigón que van canalizando e que desa maneira a auga vai toda para a depuradora, pois que facer que de xeito que o terreo poda ir absorbendo pouco a pouco estas augas. Outra das propostas que faríamos, bueno, pois que xa é, digamos, no que é a reducción, actuar para que o lixo non acabe no río, pois é a instalación destas mallas que reteñen os sólidos e fan como un filtrado de todo o lixo para reter e que non acabe no leito. E outra, tamén, creemos que é necesario facer unha campaña de sensibilización cidadá para que a xente, bueno, pois sexa consciente dos impactos que ten a vida cotiá, de tirar as toalliñas, de tirar, intentar darlle a importancia que ten tamén preservar a auga. Este, por exemplo, é unha campaña que se realizou en Carballo, que fixo a ADEGA en colaboración co Concello de Carballo. E, pola miña parte, dicir que creemos que temos que presionar ao Concello e á Confederación, que creemos que son responsables e de que teñen moitas cousas que poden facer. Hai moitas cousas que o sistema, bueno, temos un sistema unitario do que son as pluviais e as residuais, que eso, pois, sí que pode ter un coste económico moi elevado poder cambiar o diseño, porque está mal diseñado, pero que se poden tomar medidas para reducir os impactos que se están tendo e que os acabo de dicir un pouco. Ben, eu tamén quería dicir unhas pequenas conclusións en canto a parte biolóxica, non ecolóxica do estado dos ríos. Como comentaba Lucía, as vindeiras semana imos a facer unha mesa redonda no vello cárcere, no cal imos a fondar máis na problemática urbanística, particularmente das presións que teñen os ríos na contorna da cidade e as que van a ter se vai para adiante algún dos proxectos urbanísticos que temos plantexados e para os cales a ADEGAS se posicionou xa. En canto á parte biolóxica, aínda que non detectamos moitas especies invasoras no rego de segade que presentamos hoxe, sí que é preocupante a deriva que está tendo, non? Por unha especie exótica invasora sempre introducida polo ser humano e ten efectos negativos. Hai especies que proveñen de outras partes do mundo que son neutras, non teñen por que producir problemas, pero as que son invasoras poden afectar de maneira moi grave o ecosistema. Aquí temos un exemplo que foi a Zoya filiculoides, que é un fento acuático que provocou xa hai uns anos unhas grandes manchas que cubrían a superficie do río Miño. E temos unha especie nativa que é o Ninfoides peltata, o nenúfar de río, que está en perigo de extinción e que só nos ríos galegos está no río Miño. As maiores poboacións están aquí, no entorno da nosa cidade. Ademais, temos outras xoias da natureza, como son o mexillón de río, un ecosistema funcional, no cal igual non hai tantos peixes como había cando se construiu en Coro de Belesar, pero seguimos tendo lontras e seguimos tendo unha gran diversidade de flora e de fauna asociada, pero as especies invasoras como o cangrexo americano ou a ameixa asiática que detectamos
a curvícula flumínea por primeira vez no Concello de Lugo nunha inspección de adega que fixo aquí en colaboración ca UNED, poden chegar a provocar a pérdida da maior parte da biodiversidade dun ecosistema fluvial. Así que pensade tamén, se queredes participar en Proxecto Ríos, eu penso que é unha maneira moi interesante de achegarse, de coñecer o que hai, para despois tomar as decisións de como actuar, de cales son os impactos sobre os que podemos actuar e que temos que reclamar tamén ás administracións que o fagan. Nada máis, agora, se hai algunha pregunta, pois podedes facérnola. Tamén penso que hai xente conectada que pode tamén plantexar as súas preguntas. A ver, o tema da observación de especies, agora mesmo hai distintas plataformas que se poden empregar. Nos podemos recomendar que os datos que coñezades que os subades, non? Hai algunhas aplicacións como iNaturalist que che pide unha fotografía, outras como iBird para facer listados de aves. Fixemos, hai distintos puntos quentes de biodiversidade nos cales son recomendables para observar as aves. Un é aquí na Tolda, por exemplo. Entón, recoméndase subir. Eu son da opinión de que canto máis se coñeza, máis se vai a querer protexer, non? Entón, eu creo que é interesante subir esas citas e facer, por exemplo, mencionar que temos un nenúfar que está en perigo de extinción, pois igual hai xente aquí que non o coñecía. En canto á denuncia ambiental, pois se vedes algún caso grave que non lo queredes, o lóxico é que actúe o Seprona, pero se non lo queredes tamén facer saber á adega, pois estamos tamén para escoitar e para tratar de axudarvos a ver como se pode solucionar. Como falasteis do rato, eu vivo próximo ao rato, coñecín o rato cando aquelo era... Hasta atopamos ali actas da Diputación de todo. E logo, cando se fixo a obra, pois sí, o paseo parece moi bonito e tal, pero se desviou polos sitios, se quitaron muiño, se fixeron cousas. E o problema da canalización agora están na zona baixa de As Hortas, pois están, aí quitaron a pedra e están facendo ali, pois parece como a Mañala Ribeira. Eu quixera saber se iso, como están facendo iso, é positivo, non sei se o coñecedes. Están retirando o muro. Si están retirando o muro e pois puxeron como uns como troncos ou algo así. O seña, vamos a ver, a mí dá a impresión de que sería máis protexeira a Ribeira do que estaba, porque además esos muros todos os anos caían, porque as pedras tampouco están ben asentadas e aparte de que convertise o río nun canal, non é outra cousa. Pero quería saber se esa actuación que hai agora é positiva, non? Contesto. Eu, dende o punto de vista científico, xa non só como unha opinión, os ríos canalizados perden a súa funcionalidade. Entón, creo que en Lugo a opinión de moita xente é que o río Rato está sucio, vense os ríos como unha cousa que non son, que son ecosistemas dinámicos nos cales a
a auga ten que utilizar treitos distintos cada ano. En Lugo están, particularmente o caso do rato, funciona como unha canle encaixada. E iso tamén pasa no río Miño. O río Miño lateralmente está cheo de muros, ademais dos caneiros que os vemos moi ben que fan de barreira, non? Bueno, pois está absolutamente desnaturalizado. O río Rato faltanlle árbores e faltalle un montón de elementos para ser un ecosistema funcional, por eso é deficiente a súa calidade biolóxica. E iso favorece moitísimo a entrada do cangrexo de río, aínda que podamos ver algunhas especies interesantes de vez en cando, bueno, pois, por exemplo, ali podese ver o picapeixe, non? Bueno, pode ter algún pequeno detalle, pero o río non está sendo un río, está totalmente degradado. Se a actuación vai a prol de favorecer esa renaturalización, eu creo que é positiva. Hai que ver como se está tomando, non coñezo o caso particular. A mí me parece positivo porque xa se quitaron as pedras, pero non sei se despois o que están colocando esa era o que non sei. A parte que o río Rato tamén perdeu mananciais, non? Que non están indo aí. Que antes iban directo ao Rato e agora non, perdeu auga, non? Non sei se o manancial que hai debaixo iba para ali ou como... Que outro problema que hai, non sei se xusto co Rato, si é con... Pero, por exemplo, o Fervedoira, hai algún regato que se canalizan e que van directamente á depuradora. Claro, bueno, que é o mismo río. O Rato e o Fervedoira é igual, depende do tramo, claro. Sí, bueno, sí, pero na cabeceira... Claro, é que eu sei que agora hai menos aporte de auga, logo hai moita xente que vai por aí, por que non quitan as servas? Pero é que as servas que teñen, as plantas que teñen os ríos, non é para quitarlas, depende de como este o río de saneado, non? O sea, que habría que facer sería sanear antes. E, bueno, tamén estou de acordo en que fan falta moitas campañas de divulgación, porque moita xente, efectivamente, estas cosas de as lechosas toallitas higiénicas que se podían prohibir, pois se o tiran ao váter é porque pensan que non fan dano. Agora creo que se van a recuperar as visitas escolares á depuradora de residuais. Eu si fun ali varias veces cos meus alumnos e creo que son visitas moi interesantes porque fan ver, porque incluso unha vez un fumador oínlle dicir, mira, tiramos a pava por aí porque xa vai directamente a agua, claro, todo o contrario, que son malísimas de quitar despois do río. Entón, é moi importante incidir neso información, porque moitas veces non se fan con mala intención, sino simplemente por ignorancia. Sí, que, por exemplo, tanto o váter como as alcantarillas, a xente, pois, as cabichas, está na rúa e tira a alcantarilla. Pois é mellor que o deixes, se o queres tirar, a ver, é mellor que o tires no cinceiro, pero se o vas a tirar no suelo, pois deixo que o barran, que non vaya para a auga. Hai alguna pregunta máis? Pola web hai algo? Non? Vale, bueno. Pois moitas grazas aos dous, penso que os resultados que amosachedes hoxe son moi esclarecedores da ameaza que se afrontan os ríos. Eu quería preguntar unha cousa, porque o que comentabas ti agora, hai moita xente, escoiteillo dicir a moita xente, que hai que limpar os ríos, como se estuvesen toda a biodiversidade que teñen fose suciedade. E claro, eu cando falo con esta xente atópome, porque hai xente pois que vive na aldea e está acostumada pois a, non sei, a desbrozar e a facer o que fan coas líneas de alta tensión. Entón, non sei se vos atopaxedes nesta situación algunha vez e como lle facedes fronte para concienciarlles de que o río hai que limpalo de toalliñas, pero non da súa biodiversidade. Sí, creo que antes deixei o plantexamento a medias. Claro, o que hai que limpar do río é o que non debe estar no río, que son restos que botamos os seres humanos, os nosos residuos. Pero a vegetación non
non hai que limpar por un valor estético. É dicir, nun río van a medrar espadanas se non hai árbores. Vai haber máis algas cando a luz do sol incide directamente sobre a auga. Entón, se ti estás desbrozando unha e outra vez, esas plantas anuais van a volver a sair o ano que ven, e realmente igual o que tens que facer é deixar varios anos, ou polo menos un par de anos, que un salgueiriño, un freixo, un amieiro, empece a medrar por aí e empece a darlle sombra, non? Entón, bueno, se vemos as fotos do bo americano, os ríos non teñen bosque de ribeira porque se aproveitaba hasta o último metro de terra. Eso que fora anterior non significa que fora bo. Creo que a dinámica xeral é que os bosques van gañando un pouco de espacio porque se están deixando de utilizar esas terras, e eso pode servir de corredor fluvial, de corredor ecolóxico para un montón de especies terrestres, non só para as fluviais. Entón, bueno, eu prefiro disfrutar dun ambiente que está sano tanto para o río que pode soportar moitas máis especies e que vai a facer o servizo de depuración e tamén de control das avenidas, porque unhas plantas que están dentro do río o que fan cando chove moito é un efecto físico que retén a auga, que a esparce para os laterais. Se temos canles, eso o único que vai facendo é coller enerxía cinética que cada vez é máis destructiva, e igual nese punto non o notan, pero augas abaixo vai a provocar unhas desfeitas tremendas. E, bueno, aquí non estamos tendo temporais como os que tiveron en Valencia, pero no ano 2023, que foi un mes despois de que fixéramos o rexistro do caudal máis baixo do rego de Segade, houbo unhas choivas que subiu o río Miño, creo que 4 metros, unha cousa así. Foi o récord da estación de medición de caudal, máis de 1000 metros cúbicos por segundo levaba o río, e, bueno, eso pode ser tremendamente destructivo si temos todos os ríos como rato, porque vamos a provocar en vilas que estén cerca dos ríos auténticas catástrofes como que se viu en Valencia, non? Bueno, un aplauso.